a Galicia do ano 19 entende moito mellor as persoas con autismo que aquela Galicia do ano 1979 na que as Panais empezou a traballar. E esa evolución que temos vivido como sociedade ten moitas madres, moitos pais, pero desde logo nadie pode negar a gran responsabilidade que ten asumido as Panais e as entidades que hoxe agrupadas en Autismo Galicia transformaron a nosa forma de entender e a nosa forma de comprender. As familias das persoas con algún tipo de trastorno de espectro autista abriron os ollos ao conxunto dos galegos e nos explicaron as súas particularidades, as súas necesidades e tamén as súas solucións.